acúdese a unha fórmula que é moi ventaxosa para as empresas privadas e para os bancos que financian ese tipo de operacións, pero que é ruinosa para a administración autonómica e é ruinosa para os veciños da Costa da Morte de Bergantiños, porque van ter sempre, na apertura e a concesión, esa espada de Damocles pairando sobre eles, van ter sempre sobre eles esa ameaza de que a peaxe que está na sombra, como sucedeu na autovía da Coruña-Carballo e como está sucedendo en Portugal, se poña o sol, é dicir, se instalen cabinas e haxa que pagar por circular por unha vía que inicialmente era gratuita. Para nós isto é o fundamental e lamentamos que nin PP nin PSOE discutan esas cuestións. O que están discutindo en realidade PP e PSOE non é que haxa que privatizar esta autovía, que haxa que ir a unha fórmula concesional para construir. O que están discutindo é que a empresa debe levar o concurso. E para nós o fundamental, xa digo, aparte de que a autovía se inicien as obras canto antes, entre en funcionamento canto antes, e tamén discutir o porqué desta privatización dunha infraestructura que é fundamental para a comunicación e a articulación destas comarcas de Bergantiños, de Soneira e de Fisterra, da Costa da Morte no seu conxunto, e, ademais, que se paga, xa digo, unha fórmula que aquí xa vamos un pouco escaldados do que pasou coa 55 entre a Coruña e Carballo. Nos con estas iniciativas queremos que o goberno galego se pronuncie, queremos enriquecer un debate que nos parece un debate bastante limitado, bastante sesgado nos termos en que se está a dar, e esperemos que se produza tamén este debate social acerca da mellor fórmula de promoción e de construcción de infraestructuras, neste caso de infraestructuras viales.